Señor presidente, como acontecía na película de Godard ao final da escapada, vostede voltou á casilla de saída. Non quería repetir como candidato, dedicouse a facerse un oco nas tertulias e nos platós de Madrid, pero os seus pecháronlle as portas, cuestión de imaxe, tal vez. Postulouse como eficaz directivo do sector privado. Parece que houbo pouca receptividade, quizáis porque por alí coñecen os resultados da súa xestión. Lonxe de sentir orgullo e respeto pola presidencia, vostede vaise presentar resignadamente unha vez máis, por falta de alternativas. Onte un dos seus falou aquí de revancha legislativa. É unha boa definición. Dende o primeiro día, por motivos ideolóxicos, como ferramenta propagandística e o marxe de calquera demanda social, vostedes promulgaron e derrogaron numerosas normas anteriores para impoñer outras peores, nun escenario de inseguridade xurídica generalizada. A lista de fracasos é ben grande: concurso eólico, acuicultura, transporte de viaxeiros, residuos, lei do solo, mobilidade de terras, vivenda. A normativa de tributos foi modificada 7 veces, a lei do sector eólico 6 veces, 5 veces a lei de augas, 4 as de comercio interior e servizos sociais. Leis tan recentes como as de estradas e montes xa tiveron varias modificacións. Mesmo a lei do solo xa foi modificada e volverá a cambiarse pronto. Os plans son papel mollado. Do anterior plan estratégico nunca se volveu a falar polo seu manifesto incumprimento, como aconteceu coa estrategia da acuicultura ou co plan MOVE, entre outros moitos. Só a propaganda foi constante, absoluta, omnipresente. Campañas sen contido informativo, como a que hoxe mesmo temos sobre a lei do solo. Único motivo: axudar os medios de comunicación. Subliminalmente, autopromoción. Non hai cartos para vacinas ou para atender os dependentes, pero sí para gastar en incienso mediático. Foron 7 anos, señor Feijóo, recortando dereitos e prestacións, empobrecendo a xente, expulsando a mocedade e cronificando o paro. Hoxe non hai nin consumo, nin emprego, nin investimento, só paro, pobreza e desigualdade, máis endebedamento espectacular. Todas as súas promesas, señor presidente, resultaron fallidas. Hai algo todavía que sexa fiable en vostede, señor Feijóo? Gracias, señor Méndez Romeu. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señoría, vexo vostede hoxe máis feliz que de costumbre. Vostede está hoxe especialmente contento e satisfeito, pero me imagino que será pola súa intervención. Non me malinterprete, señor Méndez. En fin, como me pregunta sobre se o goberno é eficaz ou non, vou intentar trasladar. Mire, señoría, os gobernos, ademais de ser eficaces, teñen que buscar a eficiencia, é dicir, non só se trata de cumprir os obxectivos, senón que ademais se trata de facelo do xeito máis eficiente posible, é dicir, cos recursos dispoñibles. Vostede me pregunta se este goberno é eficaz. Na miña opinión, señor Méndez, unha opinión sin dúbida subxectiva como todas, pero lle podo asegurar unha opinión sinceira, creo que sí, señoría. Eu creo que presido un goberno eficaz, dos máis eficaces do conxunto do Estado autonómico. Tiñamos 3 obxectivos cando empezamos a legislatura e os galegos nos volveron a dar a súa confianza. Había sesións de control tamén na anterior. O apocalipsis que vostedes referían era similar a que refiren agora. Despois do apocalipsis da primeira legislatura, os galegos nos deron unha maioría absoluta máis abultada. Vamos a ver o que fan os galegos nesta contienda electoral que aínda, lle anticipo, aínda non comezou. Polo menos polo que se refire ao goberno que sigue gobernando. Contienda electoral no Partido Socialista Obreiro Español non é que non comenzara, é que aínda non acabou. Levan vostedes dende o principio da legislatura, pero iso é un problema seu. Non lle vou a preguntar se vostede preside ou non preside algo eficaz, porque que o Partido Socialista preside algo eficaz é unha pregunta retórica. Mire, señor Méndez Romeu, creo que sí. Hai un goberno eficaz porque os 3 obxectivos fundamentais que os galegos nos encargaron, primeiro, lograr que os servizos públicos esenciais se mantiveran e, se fora posible, se ampliaran durante a recesión económica.
Estámoslo conseguindo entre todos. Segundo obxectivo, intentar volver a crear emprego. E donde había paro, agora haxa emprego, donde había baixas de afiliacións á Seguridade Social, agora se incrementen, e donde había xente en paro, agora empeza a haber máis de 23.000 parados menos nas listas. E tamén o estamos conseguindo. E nos deron un terceiro encargo, garantir o autogoberno. O autogoberno, señoría, durante 7 anos de doble recesión económica, mantendo a solvencia das contas públicas. Nadie discute que hoxe Galicia é unha das comunidades autónomas máis solventes de España. Por eso, señorías, os obxectivos os estamos cumplindo. Galicia crea emprego, sí, 19.000 ocupados máis e 23.000 parados menos. Galicia ten mellores datos económicos que a maioría das comunidades autónomas. Sin dúbida, temos incremento de PIB, récord de exportacións, récord de índice de produción industrial. Señoría, temos máis servizos públicos, sí. Este ano 2016, o 70% dos galegos terán na súa área sanitaria ou un hospital novo ou un hospital reformado. Señoría, hoxe temos máis educación pública, sí. E os universitarios galegos son os que menos taxas pagan de España. Temos menos abandono escolar, menos fracaso escolar, máis plazas de comedores escolares e de formación profesional. Señoría, se vostede me pregunta si Galicia está solvente, debería de saber que Galicia é a comunidade autónoma que menos incrementou a débeda pública o pasado ano e que xunto con Madrid somos as comunidades autónomas máis solventes de España. Señor Méndez Romeu, creo que sí, efectivamente, mantemos un goberno solvente e estamos intentando sacar a Galicia da doble recesión económica que padecimos durante estes anos. Sobre dependencia e outras cousas, se me permite, lle contestarei na réplica. Moitas gracias, señoría. Gracias, señor presidente. Réplica, señor Méndez Romeu. Bueno, das súas propias verbas, señor Feijóo, se deduce o que non fixo. Porque o mire como mire, 7 anos despois hai máis paro e menos actividade que o día que vostede chegou. Así que pode que sexa moi eficiente nalgúns datos estatísticos, pero vostede non foi quen de resolver o primeiro problema que seguro que agardaban os cidadáns. Quere dicir que o mandato dos cidadáns foi para devaluar os salarios sistemáticamente, para reventar as relacións laborais cunha reforma laboral que deixou inerme o traballo diante do capital. Quere vostede dicirme que iso foi o mandato e o seu obxectivo, porque dende logo ese sí que foi o seu resultado. Pregunte vostede en calquera hospital, pregunte vostede en calquera área sanitaria a valoración que teñen os cidadáns de como están as cousas. Pregunte, vostede non ten como hábito falar cos cidadáns. Vostede ven aquí cada 15 días e nos dedica media hora displicentemente, se é posible, para interrogar a oposición, rara vez para dar unha resposta clara. Señor presidente, para vostede Galicia foi fundamentalmente a peana da súa autopromoción. Discursos, anuncios, promesas, produtos de consumo inmediato esquecidos o día seguinte. Repasar os innumerables anuncios que fixo vostede de aforros orzamentarios causa perplexidade. Suman centenares de millóns de euros. Pode decirlle a esta Cámara exactamente en que partida orzamentaria figuran esos pretendidos aforros. Non os vai a topar, porque eran euros virtuais que se esgotaban no mesmo momento da súa presentación de propaganda. Non hai documentos nin trazabilidade, só imaxes. Esa é a síntese da súa presidencia. Moitas fotos, algunhas inoportunas, innumerables declaracións e promesas. Como nos xogos virtuais, no seu mundo virtual todo vai ben. Hai recursos en abundancia para todo. Pero na vida real das persoas a situación non é así. Vostede foi cruel con todas as persoas que vivían de rentas salariais. Vostede foi cruel con todas as persoas que dependían do sistema de asistencia pública e vostede traballou denodadamente para os máis poderosos, impoñendo ou colaborando a impoñer o recorte dos salarios, a expulsión da mocedade. Con vostede a mocedade está emigrando de novo, e o recorte de dereitos. Por tanto, señor presidente, vostede non é fiable, vostede non cumple as súas promesas, vostede non cumple o que anuncia, nin siquiera mellora a calidade de vida das persoas. Realmente esas son as súas credenciais para un novo mandato? Gracias, señor Méndez Romeu. Turno de peche, señor presidente. Señoría,
nós apoiamos 22 leis do bipartito, 22. Vostedes, de 36 proxectos de lei que presentamos, presentaron 35 enmendas á totalidade. Ese é o balance de un grupo parlamentario responsable e de unha oposición irresponsable. Todo o que conseguimos, señoría, todo o que conseguimos co pacto cos galegos. Dende logo, vostedes durante toda a legislatura nada fixeron. Pero ten vostede un interés inaudito en que finaliza a legislatura, señor Méndez Romeu. Atópase vostede mellor posicionado neste momento que fai 15 días. Fai 15 días vostede decía que o seu secretario xeral era un secretario xeral excelente. E agora, señor Méndez Romeu, que dice? Salvo ese posicionamento de extraordinaria alegría que lle vexo na xornada de hoxe. Pero, en fin, como digo, o que me preocupa son os galegos, non os problemas internos crónicos do seu partido e a súa posición cambiante en función do trimestre e do secretario xeral de turno. Pois mire, permítame que siga falando de Galicia. Para mí Galicia é moi importante, sin dúbida, señoría, e debo dedicando moita parte da miña vida. Veremos os galegos o que decidan no futuro. O que si está claro, señoría, é que hoxe, como presidente da Xunta, podo decir que hai menos paro que cando me presentei ás eleccións no ano 2012. Menos paro que no ano 14, que no ano 13, que no ano 12, que no ano 11 e que no ano 10. Eso non son estadísticas, señoría. Esos son os números de Galicia. Mire, señoría, cando vostede me fala de servizos públicos e lle decimos que o 70% dos galegos teñen un novo hospital ou un hospital reformado, vostede lle parece que ese é un tema menor. Como durante o seu mandato non fixeron ningún, lle dá exactamente igual. Señoría, cando vostedes estaban no goberno e había cartos de abondo, pois non creaban as prazas de dependencia. Simplemente por qué? Porque se dedicaban a outras cousas. Por exemplo, na liorta entre o Partido Socialista e a área de benestar do goberno que levaba o BNG. Mire, señoría, nós vamos a crear e vamos a atender 1.100 dependentes máis este mes. Eso significa que, a pesar de que cando chegamos ao goberno a ratio de dependencia era do 30%, vamos a chegar ao 64% actual, máis as plazas que crearemos durante este ano 2016, 1.100 máis durante este mes. Mire, señoría, vostede me fala de leis. E claro, sobre o transporte parece ser que non quere falar. Sabe por qué, señoría? Cando estaban vostedes no goberno, no ano 2007, saliu a normativa europea que obligaba a ter unha lei de transporte público e finalizaba o prazo no ano 2009. No ano 2007 presentaron un borrador, non foron capaces de pactalo con ninguén. Despois presentaron outro, e daba tanta vergonza que nin siquiera o tramitaron. E nos deixaron un transporte sin concesións que a mes que pasaba perderíamos todas as concesións de transporte público en Galicia. Que fixemos, señoría? Pactamos co sector. Primeiro. Segundo, o mesmo que 12 comunidades autónomas restantes, eso sí, nos denunciou a Comisión Nacional dirixida polo Partido Socialista, e o Tribunal Superior de Xustiza nos deu razón. Agora o Tribunal Supremo analiza e volve a deixar sin efecto a lei. Señoría, non se preocupe. Traeremos unha lei a esta Cámara para solventar o transporte urbano, o transporte discrecional e o transporte concesional en Galicia. Por qué? Porque estamos para arranxar os problemas, señoría. Non estamos para as liortas internas que, como vostede pode comprobar, é o único que fixeron durante estes anos. E quedan uns meses para rectificar. Aínda que incerteza cada vez é menor, como xa apuntou o señor Méndez Romeu. Mire, se vostede é un político serio, imagino que fará balanzo do que representou o seu goberno antes de tomar esta decisión. Permítame que lle axude a facelo. Dende que chegou á presidencia non parou de repetir que coas súas políticas Galiza ia saír da crise antes e mellor que ninguén. Incluso hai 15 días tivo o atrevemento de comparar o crecemento de Galiza co de Alemania. Leu vostede as contas económicas regionais de 2014 publicadas por Eurostat. Mire, no plan estratégico 2010-2014, a Xunta fixaba como obxectivo que o PIB per cápita de Galiza subise 5 puntos, até representar en 2014 o 95% do PIB per cápita da Unión Europea. Sabe que di Eurostat? Que en 2014 o PIB per cápita galego retrocedeu até 80% da media europea.
É dicir, o seu goberno desviouse do obxectivo marcado nada máis e nada menos que en 15 puntos, señor Feijóo. O obxectivo do seu goberno era subir 5 puntos e resulta que baixamos 10. E acontece o mesmo se facemos a comparativa con España. Entre 2009 e 2014, a renda per cápita española retrocedeu un 11,82% con respecto á media europea. En Galiza, un 13,70%, 2 puntos máis, señor Feijóo. En 2014, Galiza foi o faroliño vermello en crecemento no Estado español. En 2015 fomos os terceiros pola cola. E agora hai estudos recentes que pronostican que en 2016 e 2017 estaremos de novo a cola de crecemento. E aínda por riba hai quen pretende convencernos de que vostede é o salvador do noso país. Porque, mire, estes datos indican o fracaso total e absoluto, o fracaso rotundo das súas políticas. A vostede tocoulle ser o presidente nunha das crises máis graves que se lembran. Pero a súa falla de proxecto de país, señor Feijóo, a súa dimisión a hora de exercer as súas responsabilidades como presidente dun goberno autónomo para non incomodar dese xeito a un goberno amigo e facer méritos de cara a Madrid, con escaso éxito, por certo, polo que parece. O mellor iso tamén é culpa do bipartito como fiasco do seu goberno no transporte. A súa falla de liderazgo como presidente dun goberno, dunha nación, dun país, agravou as consecuencias desa crise, condenou ao noso país ao debalo social, económico e demográfico. Por iso, señor Feijóo, como valora que a converxencia de Galiza coa renda europea se desviase 15 puntos do obxectivo marcado polo seu goberno? Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. Resposta do presidente da Xunta. Moitas grazas, señor presidente. Señor Jorquera, efectivamente, tiven a honra, e sigo atendo, de ser presidente da Xunta de Galicia e de xestionar as dúas crises económicas máis importantes que tivemos durante a democracia. Non só unha crise económica, senón unha doble recesión. Vostede saberá, estaba en Madrid aquela, que se albiscaban algunhas posibilidades de inicio de unha certa recuperación económica lá polo ano 2010. E, sin embargo, se produxo a segunda recesión económica durante ese ano e o ano seguintes. Proba disto, señoría, e vostede non o reflicte, parece que vostede non é español, que España perdeu 11 puntos de converxencia coa Unión Europea. E vostede me pregunta como é que Galicia perdeu 9. Efectivamente, señoría, Galicia perdeu 9, España perdeu 11. Por iso, señoría, como non somos españois, igual que vostede, sabemos perfectamente que no verao do ano 10-11 tivemos que modificar a Constitución vía urxencia para incluir dentro dos principios constitucionais o compromiso do déficit público. Tivemos en xullo do ano 2012 que estar a piques de pedir o rescate da Unión Europea. Vostede eso recordará, porque aquí todos somos españois ademais de galegos. E por iso, señoría, vostede sabe que no sur de Europa Italia, por exemplo, perdeu 9 puntos de converxencia, Grecia perdeu 22 puntos de converxencia, España perdeu 11 puntos de converxencia. E Galicia, nese contexto, perdimos 9 puntos de converxencia. Por lo tanto, señoría, España liderou a caída do PIB de Europa durante esos anos e España liderou a caída do emprego de Europa durante esos anos. E Galicia é unha parte de ese Estado que estaba a piques de pedir o rescate. Señoría, se vostede me dice que Galicia perdeu 9 puntos de converxencia, é verdad. Pero é verdad sabendo que España perdeu 2 puntos máis, 11 puntos. E é verdade, señoría, supoño que eso sabe, que Galicia é a terceira comunidade autónoma que perdeu menos converxencia coa Unión Europea. A terceira que perdeu menos converxencia. As que menos perderon é Extremadura, Castela e León e Galicia. E debería de saber vostede, que seguro que o sabe, que hai 3 comunidades autónomas que no ano 2008 estaban en mellor posición que Galicia. E hoxe están igual ou peor. Refírome a Asturias, a Valencia e a Canarias. Por lo tanto, señoría, non me pida vostede que me sinta satisfeito con estos datos, pero sí decirlle que Valencia, por exemplo, tenía 91 puntos de PIB per cápita en relación a Europa e agora ten 80, os mismos que Galicia.
igual que Canarias, que ten menos que Galicia, e igual que Asturias, que está empatado con Galicia. Señoría, a conclusión é que Galicia é das comunidades autónomas que menos se viu afectada pola perda de converxencia con Europa. Por certo, señoría, me fala vostede de que levamos moi mal ano no ano 2015 e me dice que estamos a cola de crecemento económico de España. Señoría, vamos a coñecer os datos hoxe ás 11 da mañá. Espero que vostede, se os datos son vos, celebre como galego que no ano 2015 Galicia está volvendo a converxer con Europa, que no ano 2015 a economía galega é das economías que creceu máis das rexións europeas e que, en definitiva, a economía galega está polo bo camiño. Máis nada, moitas grazas. Gracias, señor presidente. Réplica, señor Jorquera. Señor presidente, señor Feijóo, mire, vostede non leu os datos publicados por Eurostat. Algún día nesta Cámara, antes de que se esgote a legislatura, terá que aclararnos a todos de onde saca vostede os datos. Mire, a vostede o problema é que lle pasa o mesmo que o señor Rajoy. Rodéase de xente que non se atreve a decir que o rei vai espido. Por iso non asume a realidade, señor Feijóo. Sabe que di Eurostat? Que entre 2005 e 2008 Galiza converxeu coa Unión Europea 6,5 puntos, 5 veces máis que o Estado español. En cambio, con vostede de presidente, a renda media de Galiza está cada vez máis lonxe da española, señor Feijóo, e tamén da europea. Estamos a 20 puntos da renda europea. Retrocedimos en termos de converxencia o ano 2013, señor Feijóo. E iso é o que di Eurostat, non o Departamento de Propaganda do BNG. Ou cree vostede que os galegos emigran por deporte, señor Feijóo? Cree que emigran por deporte? Non leu esta noticia? La crisis dispara al récord de medio millón os gallegos que han emigrado. Só en 2015 marcharon 21.000 e só se computan os que marcharon a outros estados. Esa é a realidade, señor Feijóo, por moito que vostede sigue insistindo en negar a evidencia. Leu esta noticia. La debilidad laboral eleva en 600.000 euros al día el agujero de la seguridad social en Galicia, señor Feijóo. Con vostede de presidente, en Galiza só hai unha persoa con emprego por cada pensionista ou cada parado. Cree que é sostível un país, unha sociedade con esta situación? Tampouco leu esta información, dado que fala de converxencia. A fenda salarial entre Galiza e España foi en 2015 a maior dende o inicio da crise. No último trimestre de 2015, os soldos en España medraron 4 veces máis que en Galiza, señor Feijóo. Con vostede de presidente, o soldo medio dun galego é 300 euros o mes inferior ao soldo medio dun español. Mire, mal que lle pese para desgracia do noso país, desde que vostede presidente a fenda agrandouse. Vai deixar vostede en herdanza un país máis injusto e máis empobrecido. Esa é a realidade que vostede se nega a asumir. Moitas gracias. Gracias, señor Jorquera. Turno de peche, señor presidente. Moitas grazas, señor presidente. Señor Jorquera, que un nacionalista non saiba nin siquiera interpretar o censo de residentes ausentes é de parvulario, señoría. Decir nesta Cámara vostede, supoño que o mellor tamén o seu colega de AGE vai a dicir o mesmo, que se marcharon de Galicia 21.000 personas, a quen queren engañar? Os mesmos que dicen que Galicia perdeu converxencia con Europa máis que o resto das comunidades autónomas e que de media de España. Dice vostede que non interpreto os datos de Eurostat. Señoría, os datos de Eurostat son os datos do INE. E yo volvo a reiterar. Galicia é a terceira comunidade autónoma que menos renta perdeu en converxencia con Europa das 17 autonómicas. Extremadura perdeu 7 puntos, Castela e León 8 puntos e Galicia 9 puntos. A Rioja 9, Madrid 9, Castela Mancha 10, Cataluña 10, Aragón 11, Valencia 11, Andalucía 11. Quere que siga así hasta os 13 de Navarra, os 13 de Cantabria, os 13 de Asturias e os 13 do País Vasco.
Señoría, lle digo que somos os terceiros que menos perdimos en converxencia con a Unión Europea. E lle reitero, señoría, que Valencia estaba por riba de nós e agora está por debaixo, Asturias tiña máis renta que nós e agora está igualada, e outra das comunidades autónomas tiña exactamente a mesma renta que nós por riba e agora está igualada con nós exactamente no mesmo perceptil. Por lo tanto, señoría, de que me está a falar? Me está a falar de que se foron 21.000 galegos fora de Galicia? Falso. De toda falsedad, e espero que teña ocasión de rectificar, porque vostede non é unha persona que dé un dato a sabendas falso. Mire, señoría, lle volvo a reiterar, cando vostede dice durante a crise económica os datos do IGE acreditan que nós mantivemos unha baixada do PIB inferior á media española. É dicir, que os galegos tivemos un comportamento mellor en términos globais que a media do Produto Interior Bruto español. Comprendo que a vostede falar de España lle produza algunhas veces urticaria, pero que eu son español, señoría, porque senón non podería ser galego, e esa é a gran dificultad que teño entre vostede e máis eu. Señoría, eu son español porque creo na Constitución española e grazas á Constitución española temos un Estatuto de Autonomía de Galicia e por ese estatuto son presidente da Comunidade Autónoma de Galicia. Esa é a gran diferencia entre vostedes e máis eu. Mire, señoría, é curioso que apelen á renda europea os mesmos que están arriando a bandeira de Europa. Pero se iso é rectificar, eu estou de acordo. Señoría, nin Castelao, nin Risco, nin Filgueira, nin Piñeiro tiveron ningunha duda sobre o seu carácter español e europeísta. Eu tampouco, señoría. E por eso me sinto orgulloso de que Galicia estivera en pé serea, coa limpa frente erguida, envolta na brancura que cai de enriba durante a recesión e a crise económica. E por eso espero celebrar con vostede os datos de crecemento da economía galega do ano 2015, señor Jorquera. Alégrese porque temos un excelente dato. Vai nada, moitas gracias. Gracias, señor presidente. Acaba de culpar ao bipartito do último fiasco do seu goberno. Unha resolución asinada en 2010 por vostede e culpa que lle anulara o Tribunal Supremo do bipartito. Non deixa de sorprendernos. Pero que credibilidade vai ter vostede, señor Feijóo, se acaba de decir que agora hai máis emprego que cando vostede chegou ao goberno? Datos do IGE, ocupados en 2009, no segundo trimestre de 2009, 1.153.000. Ocupados no primeiro trimestre de 2016, 1.032.000. Segundo as miñas contas, son 122.000 empregos destruídos, señor Feijóo. Vostede chegou á presidencia da Xunta de Galicia co traxe de bo xestor fabricado a medida. Parecían querernos decir, Feijóo non é carismático, non ten unha personalidade forte, pero Feijóo é un bo xestor. Esa era a súa baza, o seu traxe, a súa estrela. Pero o tempo pasou e, efectivamente, comprobamos que vostede non era carismático, nin unha personalidade excepcional, pero, desgraciadamente, tamén comprobamos que non había nada dese grande xestor anunciado. E claro, ao non poder sacar os grandes logros das dúas legislaturas do seu goberno, ven aquí a contestar con eslogans inconexos que moitas veces non entendo de argumentario low cost, a ver si colga algún titular ou desvía a atención do seu fracaso. O brillo daquela estrela do gran xestor chamado Núñez Feijóo desapareceu para sempre dentro do buraco negro da corrupción, do paro, da ineficacia, da indolencia do Partido Popular. E a acumulación de fracasos das súas políticas do seu goberno é un país que está minguando. A falla de oportunidades que hai neste país, señor Feijóo, para a xente é un dos factores fundamentais que explica a enorme perda de poboación ocorrida nos seus anos de goberno. Dende que vostede goberna ata 1 de xaneiro de 2015, Galicia perdeu 64.000 habitantes. Ata 2010, Galicia incrementaba a súa poboación. E isto é un síntoma de que non hai oportunidades para a xente e volvemos a ser un país netamente emigrante. Por primeira vez en moitos anos, tamén o di o IGE, señor Feijóo, o saldo migratorio deste país foi negativo. Sae máis xente da que entra. As súas políticas expulsan miles de mozos e de mozas. A falla de políticas, de oportunidades derivadas destas políticas que incrementan a precariedade, a exclusión social, que crean traballadores pobres, agravan tamén o saldo vegetal
cualitativo negativo. Increméntanse as diferencias entre as defuncións e os nacementos. Señor Feijóo, quen se pode plantexar ter fillos se non se atopa traballo? Quen se pode plantexar ter fillos se traballa 40 días ao ano? Canta xente se pode plantexar ter fillos cando o 35% dos traballadores cobran menos de 650 euros, cando o paro xuvenil é do 50%? Quen se pode pensar en ter fillos cando o salario non dá para pagar un aluguer, unha hipoteca, cando hai miles de desafiuzamentos, cando teñen que escoller entre pagar a calefacción e a alimentación? Pensa acaso que os seus fiascos no lácteo, no eólico, nas caixas, a destrucción de emprego industrial, no desenvolvemento rural, etc., non influen na sangría deste país? Este país, señor Feijóo, precisa políticas eficaces para reverter esta situación. Isto non se arranxa con publicidade, mala noticia para vostede. Mentras o país se desangra, vostede adícase a tratar de poñerlle vendas nos ollos da cidadanía, en vez de poñerlle vendas nas feridas do país. Pero a xente xa non traga, señor Feijóo. Deixe de estorbarlle o futuro deste país. Segue pensando que as súas políticas non influen na regresión demográfica de Galicia? Gracias, señor Sánchez. Resposta do presidente da Xunta. Señoría, vostede confunde unha resolución cunha lei. Da igual. Dice que aprobei unha resolución do ano 2010 por o transporte público. Non, señoría, aprobamos unha lei no ano 2009. E as leis as aproba o Parlamento. Por eso que vai lle dar a falar vostede de resolución que de lei, se non entende de que está a falar. Fala vostede do líder carismático. Señoría, eu non son ningún líder carismático. Eu son un demócrata que me presentei ás eleccións cun partido político, en ese partido político a maioría da xente nos votou. E son un traballador polos intereses xerais do meu país. Os líderes carismáticos non veñen ao Parlamento, non o precisan. Para que van a vir ao Parlamento os líderes carismáticos? O Parlamento é unha cámara de gas, donde aquí nadie ven a falar, por suposto, señoría. Por iso, eu sigo sendo do meu povo, sigo sabendo de onde son e non me considero líder carismático de nada. Son un traballador por Galicia o primeiro e o último. E por iso eu digo, señoría, que o problema demográfico o teñen vostedes estudiado. E o primeiro plan demográfico tiven a oportunidade de pertencer a ese goberno cando o presentamos na Cámara. Vostedes si fixeron unha cousa, se levantaron simplemente porque non querían falar de demografía. O consideraban algo retrógrado. Gracias, señoría, por falar de demografía, porque é o primer problema estrutural de Galicia. Si vostedes estudiaran un pouco a demografía, saberían que levamos con este problema dende o século pasado. Desde fai máis de 30 anos. Dende 1980 aproximadamente. Señorías, se vostedes souberan desto, saberían que no ano 1986 empezou a caer abruptamente o número de nacementos que registrábamos nos anos 70. Pasouse de 44.000 nacementos ano en 1975 a 18.500 en 1988. E así seguimos, señoría, no entorno de 20.000, 21.000 fronte aos máis de 40.000 que tivemos antes da década dos 80. Por iso, señoría, vostede debería de estudar os problemas demográficos de Galicia, porque vostede cobra un soldo de diputado no Parlamento galego. E debería de saber, señoría, que o problema é un problema de envellecemento da población, efectivamente. A media entre o ano 2000 e 2004, entre os que fallecían e nacían, tuvemos un saldo negativo de 8.800 personas. Exactamente ou similar entre o ano 5 e o ano 8, 7.786. É moi similar a media do ano 9 e o ano 14, 9.070. Señoría, cando vostede dice que o problema é que se van e que non veñen, volve vostede a errar. Entre os anos 2008 e 2014 marcharon de Galicia 204.000 personas e entraron 240.000. É dicir, gañamos 36.000 habitantes entre o ano 2008 e 2014. Cando vostede fala de mozos, señoría, entre o ano 2008 e 2014 marcharon de Galicia 90.915 e entraron 99.856, é dicir, 9.000 máis dos que entraron do que saliron. Como a vostede lle dá exactamente igual os números, están a súa disposición aquí. Señoría, o problema non é dos que salen.
De momento veñen máis dos que se van. O problema é que os que nacen son inferiores aos que morren. Ese é o principal problema do país. Deberían de estudalo un pouco mellor para así non sorprenderse ante os datos que estou a referir. Pero, señoría, cando vostede me fala diso, eu lle recordo, miren, neste momento non hai ningunha comunidade autónoma cunha política máis beneficiosa que Galicia para a deducción por fillos, nin do primeiro, nin do segundo, nin do terceiro. Neste momento non hai ningunha comunidade autónoma que estea a traballar máis por as plazas de gardería que Galicia, un 68% máis das que había o inicio da crise económica. Señoría, neste momento o que lle podo asegurar é que para este goberno o problema de avallentamento da población é un problema estrutural. Para vostedes é un problema simplemente ideolóxico. Benvidos, espero que lle interese o asunto, se poñan a estudalo e comprobarán que o problema non é dos que salen, señoría. O problema é que os que morren superan os que nacen. Mais nada, gracias, señor presidente. Réplica, señor Sánchez. Denlle voz ao escano do señor Sánchez, por favor. A ver se é o teléfono que lle inhibe eso. Pode ser, equipo, todo é posible, pode ser. Eu estou pedindo que... Señor Fajardo, non entre vostede nunha cuestión que é técnica. Deixe o asunto para os outros. Servicios da Cámara, denlle gracias. Señor Sánchez, ten vostede xa conectado eso. É que necesitaba un móvil para ver a credibilidade que pode ter o señor Núñez Feijóo. Entérese, estudie o tema e pregunte. O que anulou o Tribunal Supremo de Transporte Público por Estrada, señor Feijóo, é a resolución do 26 de febreiro de 2010 que aproba o Plan de Modernización de Concesións de Transporte Público regular permanente de persoas de uso xeral por Galicia. Señor Feijóo, que credibilidade vai ter vostede cando di isto, cando fala dunha lei de 2009 que o que anula é a resolución de 2010? Que credibilidade vai ter vostede cando di que entre 2008 e 2014 Galicia non perdeu poboación? Que credibilidade vai ter vostede cando perdeu, dende que vostede goberna, 64.000 habitantes só ata 1 de xaneiro de 2015 e vostede tenta desviar a atención falando de envellecemento? No, isto é un síntoma de que neste país non hai oportunidades para traballar, non hai oportunidades para vivir. E por eso, señor Feijóo, non sei onde saca os datos. Os datos do IGE din que 2013, 2014, aínda non están os datos do 2015, foise máis xente da que veu. Porque neste país non hai oportunidades para traballar. É tan simple. 5.000 habitantes de saldo migratorio negativo. E aínda por riba, vostede nega que a falta de oportunidades teña algo que ver con que a xente se decida ou non a ter emprego. E vostede nega que a xente non teña estabilidade no emprego, eso lle repercuta a hora de planificar proxectos vitais a largo plazo. Vostede se comparaba ou intentaba compararse con Beiras. Señor Feijóo, hai moitas diferencias, ademais do carisma, entre vostede e o señor Beiras. Pero mira, por favor, non tería tempo... por favor, silencio, por favor. Que se tranquilicen. Prosiga, señor Sánchez. Sí. Hai moitas diferencias e podería falar moito tempo entre vostede e o señor Feijóo e o señor Beiras. El ten compromiso ético con este país. Só unha cuestión. Silencio, mentras por favor. O señor Beiras participaba... Silencio, por favor. Mentras o señor Beiras participaba en manifestacións coas nais dos afectados pola droga para deslegitimar e quitar esa xemonía social que tiñan os narcotraficantes que financiaban o Partido Popular, vostede estaba na ría de Arousa con este señor e viaxando con este señor por todo o país. Remate, por favor. Sí, señor Feijóo, nós nos levantamos porque nós non participamos en paripés. E xa lle dixen que isto non se soluciona con publicidade e propaganda, se soluciona con políticas serias, eficaces e comprometidas co país, cousa que vostede non ten compromiso con este país, por eso si se queda será porque non ten outra opción. E si, cobro un salario de diputado, todo o mundo sabe cal é o meu salario, pero que si que non cobro son en sobres con diñeiro negro, señor Feijóo. Moitas gracias. Turno de peche, señor presidente. Vamos a cobrar 1.000 euros, tío.
Moitas gracias, señor presidente. Señoría, o artigo 1 da lei do 2009 o que sinala é a prórroga das concesións de transporte público. En base a ese artigo, que, como sabe, se desenvolve mediante resolucións ou decretos as leis, mediante a desenvolvemento da lei é cando o Tribunal Supremo, como consecuencia do que acordamos no Parlamento, igual que noutras 12 comunidades autónomas, e como consecuencia de que cando tomamos posesión quedaban uns meses para que foran decaíndo todas e cada unha das concesións de transporte e, en consecuencia, os galegos que non teñen coche propio non poideran saír da casa, tivemos que sacar esa lei, por certo, con acordo do sector e coa abstención do Partido Socialista Obreiro Español. Mire, señoría, lle agradezo moito que non me compare co señor Beiras. Efectivamente, non temos nada que ver. Dende o principio ata o final, nada que ver. Entre outras cousas, señoría, porque se levara perdendo tantas eleccións como o señor Beiras non formaría parte desta Cámara. Mire, señoría, xa sei que sempre hai unha posibilidad que é cambiar de partido. Eso xa o sei. Eu podo levar de 20 anos de portavoz do PP e despois irme a outro partido e dicir que son un líder carismático. Si xa o entendo, señoría. Si aquí xa nos conocemos todos, comprenderá vostede que xa nos vamos coñecendo todos. Mire, señoría, cando vostede dice que o problema é da emigración, lle reitero. Entre o ano 8 e o ano 14 marcharon de Galicia 204.000 personas e entraron 240.000. Saldo favorable 36.000. Mozos de 16 a 34 anos marcharon de Galicia 90.000 e entraron 99.000. Saldo favorable 9.000. O problema que temos non é de que salgan, señoría, yo volvo a reiterar. O problema que temos é un problema de nacementos versus de funcións. Cando vostede me dice que o problema é a crise económica, debería de saber vostede que os países máis desenvolvidos de Europa, Alemania, ten un grave problema demográfico. A terceira potencia do mundo, Xapón, ten unha das sociedades máis envellecidas do mundo. Por eso, como o problema é complexo, deberían de estudar isto e de plantexalo cun pouco de rigor, se realmente o que queremos é servir o país. Rigor é o que necesitamos para non volver a reiterar que, de acordo co último censo, salieron de Galicia 21.000 personas. Falso, señoría. Das 21.000 personas, a inmensa maioría nunca viviron en Galicia. Tan só das 20.812, en Galicia viviran 4.960. Por lo tanto, de que me está falando? De que agora tamén emigran os fillos dos galegos que nacen en Cuba, en Venezuela ou en Bos Aires. Por certo, señoría, hai 10.000 que, según vostedes, se foron de Galicia para Argentina, Cuba e Venezuela. ¿Vostede cree, señoría, que os galegos somos tan parvos como para ir a Venezuela? ¿Usted cree, señoría, que ali vostedes están moi ben, pero os galegos estamos moi mal? E por eso, señoría, o que queremos de Venezuela é restaurar as liberdades do país. E deberían de vostedes convencelos para que o fixeran, señoría. Deberían de convencelos. Mire, señoría, normalmente o presidente da Xunta, sobre todo actual, é culpable de todo. É culpable de que os galegos nazcan cos seus pais e as súas nais fora de Galicia, é culpable de que haxa máis falecementos que nacementos. Señoría, eu espero que non me faga tamén culpable. Señor Fajardo, segunda chamada a orden. E iso significa que se lle volvo a chamar a orden o teño que expulsar. Vostede reiterou hoxe, estaba casi provocándome para que lle fixara a segunda chamada a orden. Ten polo tanto a segunda chamada a orden. Non me importa eso. Prosiga, señor presidente, remate xa, por favor. Digo, señoría, non me fagan vostedes culpables de que haxa xente que nunca naceu en Galicia e que nunca viviu en Galicia, porque creo que de eso non son culpables. Si son responsables, señoría, de intentar que Galicia sexa unha das comunidades autónomas máis favorables para que as mulleres decidan ter fillos.
é para que, señoría, Silencio, as por familias podan ter descendencia, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social. E por iso, señoría, vamos a persistir nas políticas demográficas porque son prioritarias para o goberno galego. Remate, por favor. Señoría, si quere vostede estudar os problemas da demografía galega, deixolle isto a súa disposición. Aquí está o estado da situación e as propostas e as medidas dun goberno. O goberno que neste momento ten a política demográfica máis positiva das comunidades autónomas. Mais nada, moitas gracias, presidente.